Estaban chamando a Litos, que sempre quedamos arriba, e non colle. Non sei se non quedaría dormido. Dormimos como reis. Tócalle aí, a ver. Matías petoulle ali á porta que faltoulle tirala abaixo. Xa dixen eu, aí é imposible que teo, está inconsciente ou ten que estar no outro lado. A ver se foi desayunar, extrañame, porque este dorme máis que Dios, vamos mirar, pero non creo que estea ali. Había que dar dormindo. Pues sería raro que se levantara el cedo para desayunar. Aquí teñen todo preparado, pero ninguén... Únicamente a ver se vai estar na terraza tomando algo, pero... Imos, Eu creo que dou dormindo. Ai, tío, este non está. Aquí non está. Que va. Pero mira onde está o tipo este. Ei, ti que, ó? Que? Nos traballa hoxe, ou? Xa que nos dan unha piscina por unha vez e vosotros non sabeis aproveitar. Pois a ver como lle explicas a Rosa. Ela dixo para despois do traballo, en horas Sí, de... despois ás 11, cando acabamos de traballar, non? Está frío ou que? Que va, isto está increíble. Daquela eu tamén vou. Claro, joder. Por daquela vou eu tamén, ou que pasa aquí? Dádemos un baño primeiro antes de traballar, que así vamos frescos. Mira, a mí convenceu. Total, xa madrugamos. Que veña Rosa tamén bañarse. Cando veña Rosa, dicímoslle que tuvemos traballado todo o día. Ao principio estaban moi seguros de non bañarse, pero logo ven que se tiraron aí de bomba, empezaron a nadar, a bucear, bueno, estábamos ali máis ben que Dios. Eu por min quedábamos aquí toda a mañá. Bueno, ainda nos bañamos ali un anaco, ainda nadamos un pouquiño. A verdade é que presta así antes de traballar un chapezón, como facía calor tamén. Bueno, agora iremos para a obra, habrá que mover ali un pouco para a terra, nós poñemos a limpar a casa, e despois un pouco de fogo e un pouco de coa, e andando. Faiche ir á obra máis contente. Pero si vais a traballar de outra maneira, non? Sí, Un día máis a dividir o traballo. Eu xa sei para onde vai ir Adrián. Que? O que faremos logo? Eu terei que acabar de limpar aquí, e vos teredes que lavar, ou que? O que pasa é que eses cuadros ali vai haber que sacar de aí, non? O que? Eu non sei por que puxeron os cuadros aí pegados á casa. Estaban ben onde estaban outro día. Queredes sacar os cuadros? Si, senón ímos Era ben. manchar. Pois teño as chaves. Pois veña, darlle ti para fora xa. Mellor co quitel, que ele xa ten andado no cuadro, xa sabe como vai. Eu de primeiras quitalo nunha costa ou así, o mellor me dá un pouco de respeto. Ainda vou volcar. A verdade é que o tipo non lle ten ningún medo, Saliu como un foguete. O xefe de obra tamén lle atrae o seu quad particular. Mira Adrián que ben traballa aí na pá, aí sentadiño, se descansa nada, Agora nosotros que? Hai que gravar, o que penso? Vas estar aí sentado todo o día? Este quere liarme, pero non vai ser así. Bueno, pois se tú non queres limpar, eu tampouco, agora hai que xogarse a ver quen vai primeiro. Que o azar escolla o que teña que empezar a limpar. Pero, ves, tesoira. 1, 2, 3, xa. Ala! Veña. Empezo eu, non? Ala, por listo. Ponte a limpar. Se botan 2 días para limpala, a ver se dentro dun mes queda pintada. Ainda non van lavar a casa en toda a semana entre dous. Eu vou ao meu. O certo é que, polo momento, o chollo non nos mata no outeiro. Un traballa sentado e os outros reparten unha tarefa que había de estar xa rematada. Por se fora pouco, Matías debe pensar que xa levaba moito tempo de pé e tocáballe sentar tamén. É o meu momento. Vou probar esta burra. Está. Mira, vai. O paseo a motor co pequeno da casa espertou a responsabilidade de Matías. Quen pensou que xa ia sendo hora de ir facendo algo. Veña, Lito, vai descansar que xa é o meu turno. Liptos, estás libre ahora? Estou libre, logo. Hai que botar a revancha do outro día. É logo que queres volver a perder. Esta xente nova non aprende. Quere volver a perder ou que un meco? Vais a asustar. Voulle meter unha malleira. Vaya flipado, Litos, Para ellos pesa a primeira. Litos, eres moi malo. Vale, vale. Para a próxima vou che meter un furingolo que vas flipar. E ainda por riba o Sergio para mí un e vacílame. Pero estes pícaros que se creen. E iso que lle dixen pola esquerda, Agora que fallou, teño que aproveitar e teño que metela. Son un animal. Teño o gol entre os ollos. Recórdame ali un de Cristiano Ronaldo de falta así pola escuadra. Fijo que lle deixou meter os goles ao irmán e a min parábamos todos. Isto está, bueno, xa amañado de antes.
Este métese pola escuadra, mira, así. Isto non vai quedar así, E mañán traigo unhas botas de fútbol, que eu estou con uns zapatos que pesan 4 kilos cada un. Onte ganei eu, hoje ganache tú. Pois un desempate mañá. O meu pequeno mañán marcha a un campamento e xa non creo que lle cumpla a Litos o de facer a revancha. Botei unha man a Adrián para encofrar ali o hormigón, para a soleira, e botamos unhas líneas e así estou aprendendo algo. Levanta un pouco, ti. Por aí andaré. Vou dicir a Adrián a ver se me fai o peche da fora. E logo non podías vir ti facer o muro desde que veña o permiso, que dixo Rosa que viña dentro de un mes ou así. Vai ser case imposible. Logo acababa só. E non te dedicas a isto tamén. Dedico, pero estamos a tope e non damos feito. Eu, pola miña conta, non creo que lle veña, que teño máis cousas que facer tamén. E pola conta da Rosa, pois, seguro que vamos estar facendo outras cousas por aí. Se podo, veño, pero non sei se poderei. Arme dar o número de teléfono. Vale. En vez do meu vou dar delitos, así que o aguante. En vez de darlle o número dun albanel, deulle o dun futbolista retirado. Vaya negocio. Vin ali ao fondo unha hamaca, xa te digo que vou tirar nela, polo menos, que vai dando Matías, que eu a miña parte xa lle din. Ahora sí, cabrón. No deporte de élite ao que se debe Litos, o descanso é case tan importante como a formación. Mais igual valor ten unha alimentación xa e controlada. Papá, a comer, que non vai ser todo traballar. Adrián, chama os teus compañeiros. Habrá que irlo. Home, É o máis importante. Temos pan, xamón, queixo... adiante. Do que hai non falta nada. Adiante, vale ben. Os meus rapaces xa quitaron aí uns pinchos para facer unha paradiña e puñernos ben tamén fai falta. Litos, vas a estar todo o día aí ou non queres comer? Non chames por ese home, que non merece nin agua fría. Mati! Mira, Litos, que logo veo. Oh, home, a unha comida non se dice que non, Vou baixar rápido, que se me despisto, estes son uns lambos e comen con todo, xa te digo, non me deixan nada. O pan ten unha pintada. Isto é pan de verdade. É pan de verdade. Todas do redor da mesa. Como estaba salchichón? Estaba ben rico. Facémolo o noso cantar. Pois este José non será albanel, pero a verdade é que me está a axudar bastante. Puxemos aí os encofrados, tiramos as líneas, sacamos os niveis, bueno, bastante ben. Unha boa papavento. Vou a encintar. Así que, Litos, ponte a limpar, a outra fachada. O pinche de Galicia Bonita debeu ver o parte meteorolóxico. Foi comezar a traballar e casualidade. Chegar unha pequena treboada que lle levou de novo a parar. Pois estábamos ali con cofrao e de repente empezou a chover que aquilo non tiña xeito. Pois agora empezou a chover e despois de tarde o tempo tivemos que poñernos a coberto, claro, a esperar outro pouco. A chuvia non lle valeu de coartada ao avó de Litos. Litos estaba ca hidrolimpiadora, xa nin parou, nin anque chovera, xa estaba mollado e xa seguiu. Co tempo que fixo ao caer a tardiña en Ames, os operarios non precisaron tomar a piscina e deron certo empurrón á soleira grazas ao esforzo enorme que levou para deixar toda aquela pedra á man. Desde logo o traballo duro non os bota para atrás. E tache ben o de cortar o saco por baixo e ilos tendendo así. É moito máis cómodo e acabase pronto. E dixo Adrián, colle a mangueira e vai dando para que non salga tanto polvo. E a verdade é que pon o couso que dice ben, teño que dar razón. O certo é que, entre pequenas pausas pro ocio, o equipo de Galicia Bonita foi avanzando nas tarefas principais da reforma de Ames. Nas últimas horas da tarza e grazas aos esforzos do propietario, a soleira semellaba a punto para recibir o formigón e, a pesar da chuvia intensa, o sol quentador do verán deixou a parede lista para acoller a primeira man de pintura. Litos veuse tan descansado con este ritmo de valse que ata pensou en deixar as primeiras tellas xa preparadas para arrincar na cuarta con forza.